Boas tardes a todas, a todos e a todas. Tenho que desculpar porque estou cunha gripe de bons días, estou gripado, por favor, non se pode. Modesto pediu-me que lle presentara o seu último libro, As almas da fisteranía, e o fago con moito prazer porque Modesto é meu amigo desde fai moitos anos e por outras circunstancias que vou explicar, non? Eu creo que tamén teño un bocado da alma da fisteranía. Miña bisavó Francisca Canoso Domínguez e a miña tataravó Teresa Domínguez eran fisterranos. Eran das Xaneiras e das Remígias. Parte materna. O meu bisavó paterno tamén naceu en Fisterra e en Montevideo, pero sempre co corazón na súa terra. Papa Pepe, chamaba na casa. Eran as Concollas. Teño pasado algún día na festa do Cristo de Fisterra, na casa da paella Paula do Campo. Cando tiña 12 anos, entreguei-me a cama, o café e un cacho fermosísimo de pan do huevo que naquela non era tan fácil, naqueles anos 58. Un primo segundo meu, José Manuel, alcumado Trique, chamábase Trique, que se quedou con nos, era como se fora un irmán máis, casou para Fisterra con Carmocha da Soja. E a pouco tempo falou o doutorado. O seu cadáver ainda descansa hoxe en Semana Fisterra, nese océano cheo de vida e de morte. Ademais, concluiu doña Fisterra dos persoeiros que fixeron historia na Vila do Cristo e que eu coñecín personalmente, tanto a don Paco Esmorís Recamán como a don Emerito, que era Desiderio Paz Figueroa, da familia Paz que ven de fora e enfrentou cas Figueroas de Corcubión. Ambos dous traballaron de médicos en circunstancias precarias nesta vila mariñeira propias da época e ambos dous encheron de actividade cultural e ledicia a Vila Fisterra, que podedes ver no libro que hoxe se está presentando, autor o amigo Modesto Franco. E Fisterra, doña Corcubión, un fillo excepcional como don Plácido Castro Rivas, que nos principios do século XX desenvolveu unha actividade empresarial e cultural de extraordinaria magnitude na Vila de San Marcos, tal como
destacado do Partido Galeguista que defendeu en Berna no ano 1934 para a Organización de Nacións, o que antes eran as Nacións Unidas, na ONU, as bases para declarar Galicia como nación, que foi aprobado por unanimidade. Naceu nesa plaza, nesa rúa da plaza. Destacou moitísimo tamén por outras circunstancias. Foi ao exilio e estando en Londres, pois emitía un programa dos anos 60 en lingua galega na BBC de Londres. Nos derradeiros tempos, outro cucuñonés tamén, don Benigno Lago Estévez, que era irmán de doña Jesusa Lago Estévez, que era a muller de don Emerito, pois levou o cine a Fisterra. Noutras circunstancias e tempos máis actualizados, sendo eu membro da Comisión de Cultura da Federación Galega de Municipios e Provincias, viaxamos a Cuba en novembro de 1997 con parte do batallón literario onde estaba Modesto Fraga Moura e Mónica Goñi, dous prometedores escritores daquela época, con outros escritores máis da nosa comarca, e participamos no cuarto encontro da cultura iberoamericana celebrado na cidade de Roquín, en Oriente de Cuba, dedicado aquel ano a Galiza e a Venezuela. Nesa experiencia, na provincia de Holguín, coñecemos a persoas importantes do mundo da cultura. Pablo Armando Fernández, Premio Nacional de Literatura de Cuba. A César López, Premio Nacional da Crítica. A Dr. Ortiz, a profesora universitaria de literatura na Universidade de La Habana. E tamén conocemos a Itana Alberti, a filla de Rafael Alberti, que tamén está profesora. Está de testemunha aquí Modesto Fraga. Na miña vida política din os meus mellores mítines no cine de Fisterra, sempre acompañando o amigo Xosé Manuel Vegas, así como a Modesto nunha das súas candidaturas no ten Finisterra, Cao Fisterra. Como vedes, teño máis que argumentos suficientes para sentirme fisterrán e presentar a Modesto en Corcubión con ese grande placer que estou sentindo. Modesto é un escritor polifacético que tanto cultiva poesía como ensayo e participa tamén en obras colectivas. É licenciado en Filoloxía Inglesa pola Universidade de Compostela e ten numerosísimos premios e distinción que están reflejados no libro. Coido que cando Modesto escribiu As almas da fisterranía, fixo un apaixonado exercicio de amor ao seu Fisterra. Eu podo dicir, como di agora a xente nova, que as 14 horas que empreguei en ler o libro foi para mí unha pasada. Disfrutei como un camello. Pero Modesto é quen ten que dibullar o seu contigo e con el os deixo. Gracias. Ben, moi boa tarde a todas e a todos. Moitísimas gracias de corazón por acompañarnos hoxe neste acto. Moitas gracias, querido Rafael, como un irmán para min,
sempre exagera un pouco, non? Xa sabedes o cariño que nos temos e a verdade é que para min é un luxo contar con el, igual que con Roquete, con Juanma, que me está acompañando estes días nas presentacións, con esa sensibilidade que ten ca música, xa é unha persoa cunha sensibilidade, os que o coñecedes ben sabedes como é unha persoa para mí moi importante ata o punto de que el de alguma maneira participe da obra, non? Que tedes diante con esa magnífica fotografía, porque Juanma Abelleira Roquete, ademais de excelente músico, é un magnífico captador da imaxe, non? Fotógrafo. Esta portada digo todo, non? Moitas veces a xente chama a atención un libro da Fisterranía e tes a linterna do Faro Vilán, que efectivamente, non? A Fisterranía é moito máis que un concepto do territorio, digamos, cartográfico, non? A Fisterranía é un sentimento. Eu, cando me preguntan, explica a Fisterranía, porque levas moitos anos usando esa forma, non? Ese sintagma tan sonoro, que é a Fisterranía, non? Eu sempre poño un exemplo, non? A Fisterranía é como non pode ser, ou a etimoloxía, digamos, alude a Fisterra, porque se vamos a toponimia, Fisterranía parece que alude a Fisterra, pero é outra cousa, é un concepto abstracto que ten que ver máis coas emocións, cos sentimentos, non? Eu poño o exemplo do corazón. Cando falamos do corazón non imaginamos o músculo ese senón que pensamos no dibuxiño do corazón, porque cando din alguén ten bo corazón, non se refiren a que ten un corazón bo, senón que ten bo fondo, non? Entón, a Fisterranía é un pouco iso, non é que só sexa para Fisterra, senón que é o sentimento, esa capacidade de seducción que desde tempos inmemoriais de alguna maneira chega aos espíritus de calquera persoa do mundo. Para mí a Fisterranía é iso, non? O outro día estábamos en Carballo, ao entrar vin a fotografía famosa dos dous fisterráns que sacou Manuel Ferrol, tamén outra alma da Fisterranía, porque era de Camariñas, e naceu no Faro Vilán, precisamente. Xa digo que cousas ten a vida de casualidades, non? E cando capta esa imaxe que deu a volta ao mundo, que iso é a foto por excelencia da iconografía do drama da emigración. Exactamente. Eu, claro, dixen, eso é Fisterranía. Eso é Fisterranía. Alejandro Finisterra é Fisterranía, ainda que vivira toda a súa vida fora. Don Paco Esmorís naceu en Corcubión, pero quen nega a Fisterranía de Don Paco Esmorís? Ou de Don Emerito, naceu en Corcubión, tamén é Fisterranía. A Fisterranía é un concepto que suma, non é un concepto excluinte, non é unha marca de territorio, pero en grande, non? Entón eu sempre fago ese símil, non? Hai que ter moi claro que este libro é un libro no que Fisterra, digamos, como elemento físico está moi presente, mayoritariamente, pero tamén está outros elementos que configuran ese espacio, ese marco que hoxe consideramos a Costa da Morte, non? Que na época de Polar era a Costa Brava, non? E hoxe, pois, todo o mundo está de acordo en consenso que a Costa da Morte, pois a Fisterranía tamén abrange un territorio das emocións que non é ni sequera temporal, porque levamos toda a vida de alguma maneira dun xeito telúrico entrando na mente das persoas que veñen aquí a facer a fin do camiño, chegar ao fin do mundo, non por chegar a un lugar concreto, senón a algo que non se pode tocar, non? Algo intangible, e por iso ten ese afán, ese elemento simbólico tan forte. A Igrexa Católica, por exemplo, digamos que cristianizou as peregrinaxes a Fisterra, pero xa se peregrinaba antigamente no Camiño das Estrelas a chegar aquí, e desde sempre Fisterra foi un lugar que tivo ese atractivo, pero non só Fisterra, senón o que é toda a comarca, non? Entón eu quero, de alguma maneira, tamén deixar claro que o libro é un libro que está moi presente, digamos, Fisterra, pero está en realidade toda a Costa da Morte, non? Entón, claro, a xente que se achegue as páxinas do libro vais encontrar cousas moi curiosas, porque non é un libro o uso, quer dizer, eu cando me di que exactamente, cando me chaman dos medios de comunicación para preguntar, é un ensayo, un libro de artigos, un libro de narrativa, en realidade non se pode etiquetar como un libro. Por qué? Porque son 100 textos
que abrangue distintos xéneros. Hai poesía tamén nos textos, hai, efectivamente, hai narrativa, hai artigo breve, hai conto, hai relato, hai ficción, porque de alguma maneira o que pretende, o que eu busco nesta obra é que sexa unha obra divulgativa, non unha obra erudita. Eu escapo da erudición, ainda que hai textos que moita xente vai a ser máis difícil, por exemplo, entenderos, non? Hai textos relacionados, por exemplo, coa fala fisterrá. Entón, tens que explicar os trazos dialectais que conforman a fala fisterrá, non? Él comentábame antes nunha parte que lle gustou moito ese capítulo, porque claro, nese capítulo desgrano polo miúdo da maneira menos erudita. Eu sempre intento que sexa o máis fácil posible, porque a veces é moi importante ser didáctico, non? Nas explicacións. Claro, se depois con terminoloxía lingüística de Chomsky ou de Saussure, a xente non se entera. Entón, tens que ser moi concreto. Entón, aí, claro, entro no vocabulario fisterrán. A todo mundo lle chama a atención as expresións fisterrán, que son moi características. Eu aí no libro recollo un glosario de termos, en realidad, unha mínima parte, porque, claro, non como a poñer, hai máis de... Teño un traballo que son máis de 1000 palabras que son genuinamente fisterrás. Os trazos dialectais, algúns son comuns, o que é o bloque occidental, non? O que se coñece o bloque occidental, a área fisterrá, que pode ser común a Muxía, Capariñas, pero hai algún trazo que é exclusivamente fisterrá. Por exemplo, o enxordecemento. O enxordecemento é un trazo exclusivamente fisterrá, non? O enxordecemento dun grupo consonántico concreto que é o NG, que faz K, que iso é o que demostra que o latín é realmente, nós falamos o latín máis latín posible, porque que ese trazo siga hoxe é algo excepcional, non? Que digamos do vinco, ninquén, nincún, ninqueirón, palanque, sancris, un sancrán, NGK, pasca, ese é un trazo, o latín non tiña sonoridade, era sorda. Ese é un trazo que é moi importante, moi característico da fala fisterrá. No campo do léxico, pois moitísimas palabras. Eu xa vos digo, xuntei cando vexades no libro e ver, claro, todo o mundo que diga, hostia, sí, eso é fisterrá, non? Pero, claro, despois hai temas de carácter histórico, como son a visita de Jerónimo del Hoyo a ermita de San Guillermo, que foi moi importante tamén, non? Ou relacionados cos autores da cultura clásica grecolatina, non? Estrabón, Plinio, os clásicos, digamos, que todos coñecemos. Entón, hai algún tema que é máis complexo. Pero depois hai outros que son moi interesantes porque son anécdotas, non? Por exemplo, a posible ascendencia durante 400 anos deuse por sentado na tradición literaria, sobre todo portuguesa, que Camões era originario de Fisterra, o gran poeta do Renacemento portugués, a grande figura da poesía, que claro, os Lusíadas, non? De cabo temos a Pepe Formosa aquí, que ten un cuarto precisamente pela Fisterra dedicado a Camões, non? Que é a gran figura das letras lusas, non? Pois, durante un tempo, a historiografía literaria, as crónicas da literatura portuguesa consideraban que Camões, hoxe sabes que non, pero sabes que era galego, era de origen, de ascendencia galega, o sea, os seus avós, sí se sabe, pero eran da parte de Nigrán. O que pasa que antes consideraba que era de Finisterre, pero pensabas que todo era Finisterre, non? Digamos, a parte de Galicia, había unha idea de que era Finisterre, pero non era en concreto Finisterre. Pero eso, hasta hai poucos anos, non se soubo, non houve unha resposta. O caso de Juan Moreira, que todo o mundo escoitou falar, o famoso gaucho argentino. Juan Moreira, outro dos capítulos que eu tive a sorte, Rafael coñece tamén a Lola López, que está na Argentina, unha emigrante galega xa de uns 90 e pico anos, debe ter 90 e largos. Ela mandou un día un sobre desde Buenos Aires con un montón de papéis que eran importantes. Eu de mirar efectivamente, había un acta médico forense de cando foi a autopsia que lle fixeron cando mataron, porque claro, era unha figura moi importante este Juan Moreira. Era unha figura tan importante que cando acabaron matando tiveron que ter o 4 días a fresca porque a xente non cría que pudera matarlo, porque era un home moi forte, moi...
claro, a historia de neses papéis que me mandou esta emigrante de Fisterra aparecía a acta de bautismo e a acta de nacemento de seu pai, Mateo Blanco Moreira, natural de Finisterre, en el Reino de Galicia. Entón, claro, tirando do fío, pois era o famoso gaucho que inspirou o Martín Fierro, que é a gran obra da literatura gauchesca argentina. O Martín Fierro é como Quijote na literatura española, para vos farades unha idea. A gran obra da literatura, todo o mundo en Argentina coñece o Martín Fierro. Eu, de feito, hai anos fixe unha traducción ao galego e costoume, Deus axuda, porque claro, o tipo de composición estrófica dos poemas é moi preciso, e claro, había rimas moi difíciles de encaixar, claro, moi difícil abordar unha obra desas características, pero é unha figura moi apasionante. Cando vexades, pois a figura era tan importante que vial que son as cousas. Neses anos, os cadáveres collíamos as cadeiras e os cerebros deixábanos un tempo porque pensaban que aí é onde estaba, podían coñecer porque era un bandido, un delincuente, unha persoa. Entón conservaron o seu cráneo durante moitísimo tempo e acabou finalmente de pisapapéis na mesa do presidente Perón. Xa son as cousas. A cadeira dun fisterrán que estaba no escritorio do presidente Perón. Entón, claro, hai moitas cousas que son moi interesantes, que non todo é, digamos, relacionado coa cultura, non? O patrimonio, coa toponimia, que tamén hai moito. Sempre explico todos os topónimos de Fisterra, non? De onde veñen, a súa etimoloxía. Despois hai, pois, cousas como, figuras como Vasco Pérez Mariño, o famoso bispo de Ensán, que é unha figura moi polémica. Evidentemente, para Galicia foi unha personalidade moi importante, ata o punto de que cando foron as revoltas en Pantiñas, foi un dos 6 obispos que foron a Santiago para estar co rei a ver como sofocaban as revoltas en Pantiñas. E ese obispo era de Fisterra. Ese obispo ten unha historia detrás que cando mirades o libro e ver que é tremenda, non? Ata o punto, pois, de que Fisterra durante un período importante de tempo pertenceu a Ourense, non pertenceu a Coruña, non, éramos o único lugar da provincia da Coruña que pertencíamos a Ourense. Afortunadamente hubo unha permuta máis tarde entre o arzobispado de Santiago e o Cabildo Ourensán, e volveu Fisterra e Dullo e San Martiño, porque ele donou as súas terras porque o seu objetivo era ser bispo de Ourense, e levou con ele o seu máis prezado tesouro, que esa é outra lectura que cada un despois cando leades ides ver moitas cousas. Entón, claro, neste libro tamén se aborda a importancia das almas, non? O título xo di, a alma é a sustancia, o corpo, non? O que non é físico, é o que trascende. E as almas da fisterranía son as persoas que crean ese mito de Fisterra, non? E que lle dan esa trascendencia, non? E aí están figuras como Alejandro Finisterre, que todo o mundo sabedes que foi unha gran figura. Lamentablemente sigue sendo coñecido por ser o inventor do futbolín, que é moi importante, pero eu que o tratei moito, para ele era unha anécdota. Eu que coñezo a súa obra, calquera que se adentra na súa obra tamén acaba entendendo que é unha anécdota, porque Alejandro Finisterre foi moito máis que o inventor do futbolín. Foi o gran editor do exilio, ele Paco Corúa, foron as dúas figuras máis importantes do mundo da edición en toda España. Francisco Porrúa e Alejandro Finisterre. Alejandro Finisterre editou a todos os autores do exilio español, os poetas da xeración do 27. De feito, foi albacea testamentario de León Felipe, unha figura imprescindible na lírica, na poesía da xeración do 27. A Juan Larrea publicou a Rafael Alberti, a Cantinflas. El foi que publicou a primeira novela de Cantinflas, Su Excelencia, que vendeu máis de medio millón de exemplares, porque Cantinflas non era un calquera. Cantinflas era unha das grandes figuras do mundo do cine, non? Todo o mundo recorda as películas cando vamos ao cine, por mis pistolas ou outro non sei que, esas películas esas de humor, non? Pois Alejandro Finisterre foi o editor
autor de Mario Moreno Cantinflas, non? Claro, a mí como fisterrán doime que só nos quedemos, digamos, cunha parte desta casa dun persoeiro tan importante, tan indispensable. Digo, vos non vos podes imaginar, cando leades no libro ides ver a importancia de Alejandro Finisterre. Claro, o feito de que é un inventor do futbolín deixou de alguma maneira no segundo plano a parte máis importante, porque ele era máis un home moi comprometido coa causa legítima da República. El foi sempre escapou das dictaduras, marchou para Nicaragua, hubo un golpe de Estado, tuvo que marchar para Argentina, e de Argentina tuvo que escapar para México, estivo en México, e aí foi íntimo amigo de Diego Rivera. Hai quen atribúe tamén unha fe, eu conto no libro, a mí nunca me falou deso, unha relación con Frida Kahlo. Eu sei que coñeceu a Frida Kahlo, que tivo relación con ela, pero aí atrás saíron unhas cousas nos medios de comunicación das que eu considero en todo caso, é unha cuestión persoal, cada un a súa vida sexual ou tal, para mí, en todo caso, sería unha nota a pé de página, porque a figura de Alejandro Finisterre é tan grande que se alguén lle dá ese mérito a Alejandro Finisterre, que ademais non se demostrou, porque ele estaba obsesionado os últimos anos da súa vida cas memorias, non? Eu falei con ele deste tema moito, non? E doume moita pena, porque ele fixo un libro de memorias e doulle a Carmen Balcells. Carmen Balcells era a xente literaria máis importante do mundo. Tiña a xente literaria que publicaba García Márquez, a Benedetti, a Juan Rulfo, Octavio Paz, todos os grandes que vos veñan a mente. Entón Alejandro quería que Carmen Balcells. Pero que pasou? Que lle mandou as memorias e ela non lle debeu de interesar moito. Finalmente dixo, dale unha vuelta, como que dale unha vuelta. Ele estaba moi doído, pero o que pasa con estas cousas? As xentes literarias teñen persoas para ler eses libros. Ela, a fin de contas, é a representante, pero que ten un comité que son os que eu xente que filtrou, parece ser fragmentos desas memorias nas que tivo unha relación con Frida Kahlo. Eu onte non antonte na presentación en Carballo, estaba Meixeiras, o delegado da Voz de Galicia, el publicou e dixenlle, eu comentei que el era cousa da voz, non? Que a mí, eu teño moito respeto á Voz de Galicia, un medio importante, pero que non estaba contrastada esa información. De feito, saíron máis adiante informacións de expertos, polígrafos, peritos, que daban da veracidade deses manuscritos, esas cartas atribuídas, cruzadas entre Alejandro Finisterre e Frida Kahlo. Pero, como digo, para mí eso é absolutamente anecdótico. Alejandro Finisterre é unha personalidade universal que nós temos o deber de poñer en valor, non entrar en hipótesis que non levan a ninguna parte. Como Alejandro Finisterre, falaba hai un pouco Rafael, a figura de Don Pacos Molins é impresionante. A figura de Don Pacos Molins é a historiografía de Fisterra. Don Paco crea a historiografía moderna de Fisterra. Ninguén ata que ele chegou recuperou todo o que apareceu en Castro Viñán, apareceron excavacións na Universidade de Santiago, apareceron aras romanas, apareceron obxectos, lanzas miseradas, moitísimas cousas que parecían ou daban a sensación de que podían pertencer a esa famosa cidade de Duillo que sae citada no Códice Calistino, como sabedes, non? O Códice Calistino é o manuscrito iluminado máis importante da Idade Media, non é calquera cousa. Xa se fala de Duillo, da cidade de Duillo, fixeronse excavacións, efectivamente, encontráronse cousas de época castrexa, mesmo anterior, non? Entón, son figuras moi importantes que eu rescato. Ramón Marcote, que foi, como sabedes, bibliotecario do Centro Galego da Habana, que foi autor dunha historia de Galicia, unha persona de Sardiñeiro que escribiu unha historia de Galicia, non é calquera cousa. Só en Galicia temos a Murguía, a Vicento, a Tero Pedrallo, pouco máis. É o único que fixo unha historia de Galicia fora de Galicia, na Habana, que era faro da cultura. Na Habana nace toda a identidade de Galicia. Non se pode falar da historia de Galicia sen Habana. Galicia debe de todo a Habana. Na Habana entona o hino galego por primeira vez. Na Habana izas a bandeira galega. Na Habana publicase Follas Novas, o hino galego. Follas Novas de Rosalía, publicase a historia de Galicia con cartos do Centro Galego da Habana. Na Habana nace todo o que ten que ver ca cultura. As escolas empezan a ser depois, o ABC de Cocubión, que Rafael tamén sabe moito deso, a escola de Suarriba, de Pasarela, a escola de Nemiña, en Muxía, que fixeron os inmigrantes
emigrantes, sobre todo da Habana, e despois máis tarde Buenos Aires, non? Pero especialmente a Habana. Entón, que quero dicir con isto? Que é moi importante poñer en valor todas estas historias porque son moi importantes para marcar, digamos, unha identidade, non? Nas almas da Fisterranía hai textos, xa vos digo, de todo tipo, sobre naufragios importantes que aconteceron nas nosas costas, sobre persoeiros, por exemplo, José María Canosa Insua, que estábamos falando un pouquinho, non? Que tamén era da Anchoa, das Caselas. Ese home foi deante da Catedral de Santiago, está na Catedral de Santiago. Ese home é tan importante, sí, é tan importante que cando aparecen nunhas excavacións que se fan a finais do século XIX na Catedral de Santiago, encontran uns restos e aproveitas para facer deso o mito de que Santiago Apóstol está aí. E o suíte instructor era este home de Fisterra, que non ten en Fisterra nada, non hai ninguna referencia, ningún, temos un concelleiro, aproveito para lanzarle a Manuel Canosa, que le agradezo tamén que estedes aquí acompañándonos, que son persoeiros que temos que poñer en valor, porque claro, a historia de Galicia non sería a mesma se un fisterrán non certifica. O suíte instructor é que leva un proceso desde o inicio hasta o final, e iso foi para arriba. Que pasou? Que o Papa ditou a bula na que se recoñecía que os restos atopados na Catedral de Santiago que eran os do apóstol e os seus discípulos, que é unha historia maneira, claro, seguramente hoxe non o sei, pero que máis dá? O importante é acadar o objetivo, non? Eu creo que por iso eu neste libro quería que a xente coñeza e teña autoestima e sinta orgullo de verdade de que somos máis do que moitas veces pensamos que somos, que temos a veces un complexo de pensamos que somos en todos os mellores que nós. Eu creo que este é un libro que sube a autoestima, non? Porque empeza con textos, a visita de Sarmiento tamén o Arasolis, onde xa se está falando da ilustración, os clásicos das cartas onde situaban o Fisterra, o promontorio Nerio, non? Os que falamos, Estrabón, Plinio, todos os grandes autores matemáticos, xeógrafos da época, sempre falaban do promontorio Nerio, pois Nerio promontorio, hai un promontorio en Incú, o Sol e Sarai, despois do promontorio hai un promontorio onde se adora o Sol, non? Eso está desde sempre, claro, era exactamente. Despois hai artigos que fui publicando, claro, que foron moi polémicos no seu día, que levantaron moita expectativa en Fisterra, que a xente recorda. Eu, hai anos, tive a sorte de que eu traballaba no Lestón, todos coñecedes a casa Lestón de Saliñeiro, e un familiar do Lestón, que era Lijó, que xa morreu, era o fareiro do faro de Fisterra. E ele dixo, Modesto, van a quitar a sirena do faro. Como van a quitar a sirena? A vaca. Como van a quitar a vaca? A vaca é única, a vaca é... Como van a quitar a vaca? Se quitan a vaca, quitan o corazón do peito. Cando unha persona se van un trasplante, non se poñen a vaca dentro, moras. Como van a quitar de Fisterra? Sí. Eu, claro, escribí un artigo que foi poñen aquí, que se titulaba Queren retirar a vaca de Fisterra, último sinal sonoro de Europa, porque era a única que sonaba ainda con aire comprimido. Os cinemas, nós estábamos na casa e sentíamos os de borraxeira. Claro, aquí non, é a 30 millas, claro. E iso, dun día para outro, a autoridade portuaria da Coruña tomou a decisión de que iso había que quitarlo. E claro, para mí, a miña sensibilidade, dixemos que haxe avances hoxe máis avanzados, o RACO, unha tecnoloxía non sei que, satélite, vale, pero unha cousa non descuida a outra. Por que vamos a quitar? Si, van a quitar. Entón, eu publiquei ese artigo, e foi moi polémico, ata tal punto que eu era un adolescente, estaba no batallón literario, que o artigo está, afortunadamente, aí, non? E fui ao pleno do ayuntamiento. Eu era un chaval, e pronto estaba gobernando daquela o tripartito, estaba o PSOE, o BNG e o Unión Centrista. E o PP preguntou, que estaba Valentín vivo, Valentín Castrés, que era un histórico do PP de Fisterra, e preguntou, señor alcalde, que ten que decir que saiu un escrito dun escritor de Fisterra que van a quitar a vaca de Fisterra, así. Esas son cousas de poetas, non lle dou importancia. Por qué? Non porque el dudara da miña palabra, pero como que non sei eu que son un alcalde, vai saber non lle faga caso se ustedes senten nas cousas importantes, que isto é unha tontería. Claro, pasaron 3 meses e a
retiraron as crenas, claro, foi un clamor. Entón, claro, é esa soberbia, non? De que parece que o que está nun cargo público vai ter sempre máis información. Eu non é porque fora eu, simplemente porque eu traballaba no Lescón, como sabía que eu escribía, contou-me o conto, eu publiquei, e por desgracia retiraron, non? Entón, hai artigos dese tipo. Cando fui o famoso encalado de Portela na iglesia de Esveras, que todos vistes, foi unha polémica moi grande, non? Para mí foi un horror, eso, porque eu tive moita estima a César Portela, un gran arquitecto, unha persona moi recoñecida, un premio nacional de arquitectura, pero non todo o que se fai ten por que ser palabra de Dios. É como nós, eu podo escribir libros, eu podo escribir libros que gusten e libros que non gusten. Eu penso que era bastante razonable que ao mellor te equivoques, en nada, non hai nunca ese afán. E claro, chamame a iglesia dos pitufos, porque estaba todo pintado de azul. E houve moitas movilizacións en Fisterra, e ainda hoxe a xente sigue horrorizando deso, porque é como se te ibas a pintar a Catedral de Santiago, que é un templo románico, e o pintas de verde ou de amarillo. Hai certas cousas que parece que é increíble, non? Pois era esa reacción. Eu teño a obligación de recoller eso, porque isto non é parte da historia, porque hoxe é recente, pero dentro de 50 anos falarán de como esa intervención groseira, ou cando o famoso ahora non sei se vos acordaredes, fai uns 5 anos veu a Fisterra un tipo que é valenciano que lle puñera unha pirámide ali no cabo. O tipo chamase Rafael Trenor. Empezou unha campaña mediática de facer os vértices del mundo, que tal, porque eso vai a facer que Fisterra sea famosa. Fisterra non necesita fama. En todo caso, vas a ser ti famoso, facer a tua obra no Cabo Fisterra. O Cabo Fisterra non necesita que enche o cabo de objetos, de nada. Se temos placas e cousas que sobran e tonterías por o cabo. Entón eu salí en tromba, publiquei o artigo ese, non? E claro, ele tiña moita forza, digamos, na prensa, todo o mundo tal, pero que pasou? Que a xente da cultura, como sempre, saiu en tromba, non, son disparate. Además, o Cabo Fisterra, onde se iba a ubicar esa pirámide, que eu presupoño faraónico, nunca mellor dito, non, por ser faraónico, porque as pirámides precisamente aluden aos faraóns. E dixe, como é posible eso? E o tipo dixía, non, es que va a ser gratis, non, eso non va a costar nada. E o tipo de Valencia, gratis, chamusco, non é nada. E claro, a xente da cultura non se le tromba, é un disparate, non vas a permitir eso, porque además abres a porta que mañan veñan xunto, traen con outra cousa. Este mete unha pirámide, unha cousa de direita poñen un círculo, e eu unha poñen un cuadrado, echemos un cabo, entón, que pasou? Que pasou o tempo. Eu salí electo concelleiro, o pasa que estás na vida, a veces non dá un paso a política, tal. E claro, pidín acceso expediente do plan director do Monte do Cabo, e xa había ali el alma del mundo, proxecto de arquitectura, el alma del mundo. Orzamento, 150.000 euros aproximadamente. Atende, era gratis, pero xa son 150.000 euros aproximadamente. Claro, non se pesa. Encontramos na orografía do terreno tal, 350.000, o pleno ten que convocar un pleno extraordinario, modificación de crédito. Non, ahora encontramos unhas pedras, que son 600.000, 1 millón, que un pasou para da cultura, ou que pasa con todo. E a mí, claro, afortunadamente, o conto morreu, dejamos na area. Pero, claro, porque a reacción da xente, outra vez máis, o povo demostrou nese aspecto ir un pouco por diante, non? Porque houve unha reacción, sobre todo, de xente da cultura. Pero é curioso, eu de feito digo no artigo, é curioso que nese tema estaban de acordo todos os políticos, os da corporación actual, os da corporación anterior, os da todos dereitas, que estaban todos a favor. Sí, da pirámide, da famosa pirámide, cando ledes o artigo de Diloguer. E claro, eu parecíame, sigo pensando, non hai certos sitios a bastar nunha zona que é de especial protección. Quero dicir, que xa realmente, tío, como vas a meter nun sitio protegido que está no Monte do Cabo, que é patrimonio, máis acaba o tema do patrimonio europeo, e vas a encher o cabo de cousas e tal. Haberá que buscar ubicacións para... O artista ten todo o legitimado do mundo a querer facer a súa obra, pero os representantes que teñen que velar para a protección do patrimonio, do noso patrimonio material, neste caso, o natural, teñen que ter unha responsabilidade. Bueno, o conto que non é nada e ahora non se fala, pero seguir buscando, e iso de tipo se encontra, ademais, que non era a primeira ubicación que estera, que ele xa fora antes, quería no Pico Saco.
pero non lle saliu ben e dixo, vamos ali, que son parvos normalmente, estes dixen que catro contiños e tal, e xa estaba a punto de levarse a cabo, pero bueno, afortunadamente aí. Entón, bueno, as historias aquí hai de todo, como vedes, hai historias antiguas, presentes, históricas, de hoxe, do patrimonio, do día a día. E claro, eu aquí, por exemplo, falaba antes con Rafael, para mí é unha sensación que non vos podo explicar con palabras, de emoción, porque eu, cando empecé na literatura, empecé a escribir, o Auditorio do Pilar, a Capela do Pilar, era a nosa sede, a sede do batallón literario. Eu tiña un bar en Ceo, Macondo, hai personas por aquí que eran clientes do Macondo, e nós, con esa ilusión da mocidade, da xente nova, que nos cubríamos o mundo, e tiñamos moito entusiasmo, e tivemos a sorte de que o batallón literario pues, chegou a sentar unhas bases a levar a poesía e a literatura a locais nos que nunca era impensable. Eu recordo que estábamos con geada e con seseo e a xente mirábamos mal. Non é ser escritor se dis jato e dis zapato e cinco. E claro, non, pero que poñen en valores son trazos dialectais. Como vou a renunciar a algo que é o meu ADN? O meu ADN é a miña fonética. Non hai nada que sea máis meu que a miña forma de falar. Se falamos o galego normativo, podemos ser de calquera parte, pero cando usas os trazos dialectales, eres de onde eres. Eso é a marca de identidade. O ADN está na nosa fala. O ADN está cando falamos. Porque eu podo comer pulpo a feira mellor en Madrid, que non ten mar, que en Fisterra, que ten mar. Eu podo ter un produto de Galicia en Argentina mellor que aquí. Pero, amigos, a fala é o que di de onde és. Ti non podes disfrazar. De feito, eu tuve unha materia cando fixen a carreira, que non era filoloxía inglesa, era filoloxía galega, que era de análise sobre criminalística, non? Cando hai un crimen e hai grabacións de teléfono, chamadas, entonces escoitas, ou cando hai un interrogatorio, a persona está interrogando e ti inconscientemente vas a dizer onde eres cando falas. Podes falar castelán, que sabe perfectamente que non eres de Castilla, se eres de Galicia. Eso é tal. E cando falas sabe, un lingüista sabe exactamente de que zona pode ser. Por moito que ti penses que non che va, entonces eso é moi importante. Eu claro, quero recoller un poquinho todas esas cousas, non? Falar da universalidade de Fisterra, porque é moi importante, que dixía antes, a autoestima, ter a altura de miras, defender ese mascarón de proa que somos para o mundo, sin ningún prejuicio, sin ter medo a nada, ser valientes e ver de alguma maneira, pues eso está aí tal. Os personajes, non vou adentrar en todos eles, porque senón estaríamos moito tempo, non? Pero hai un que para mí é especialmente importante, non? Que é Celia Rivas, non? Que foi Celia da Lavanca, que era unha muller moi avanzada na súa época. Todo o mundo sabe que foi a primeira muller de España que ter permiso para conducir camións. Xa digo se era avanzada, que ela chegou a ter máis de 200 traballadores que dependían de Celia, directo ou indirectamente. Ela, cando seu pai enferma de tuberculosis, o pai era un home progresista, viña de América, iba ben, claro, tiña un camión, tiña o negocio e tal, entón as mulleres non podían conducir, daquela non tiña que pedir autorización, non era como hoxe, se unha muller ten un derecho como home, pero nos anos 20, nos anos 30, entón ela levantou a mano, ahora podo aprender eu a conducir, e el, como viña dun continente no que xa vira que as mulleres conducían, pois por que non, claro, e ela sacou o carné, contra vento e marea, que tal, e cando chegaba a Fisterra co camión, as mulleres pensionadas, xa vemos como era o porto, cando pasaba era co camión, unha muller se que un demonio, porque claro, non era o habitual, e foi unha muller emprendedora, que claro, considerase a primeira muller de España, que de feito eu, pero non só en conducir, é a primeira muller de Europa, xa non de España, en participar nun conflito bélico, foi na Guerra Civil. Ela, para evitar que lle levaran un camión as autoridades franquistas, ofreciuse voluntaria a levar aos frentes de guerra a xente, porque era o seu medio de vida. Ela deixaba o camión en máis de unha xente que despois non lle devolvían, non levo eu traigo a xente. E convertiuse na primeira muller de Europa en participar nun conflito bélico, nunha guerra, como transportista. A fin de contas, claro, non era unha guerra, pero entón son figuras moi importantes.
importantes, porque fixademos nun mundo tan masculinizado como o mundo do mar, e ela levaba todo, Celia levaba todo. Empezou na fábrica de Don Pacos Moris, empezou ali, no almacén, que nos chamamos do almacén, porque era un almacén, e ali o almacén, e tal. E claro, Celia acabou, iba ás lonjas, ás subastas, ela encargábase de todo, verá que todo estaba ben, e levar as lonjas. E conoceste moito, non? Era unha muller moi valiente, non? Plácido Castro, que citou Rafael, Plácido Castro Rivas, é unha figura trascendental, que estará non hai ningún recordatorio, que outra das cousas que a mí me dá moita pena, non? Porque que estuviera en Corcubión non significa que non se vista nada. Eu estou vivindo en Serra que non son vista nada. Eu creo que son vista nada, demostro todos os días da miña vida, e porque puntualmente estés vivindo ou traballando, eu estuve en Arteixo moitos anos, logo non son vista nada porque se traballa en Arteixo, por desgracia tens que traballar onde tens traballo. Que a todo mundo lle gustaría traballar na súa casa, pero ao mellor non se pode. Este home, que foi unha gran figura que transformou a comarca cando quedou os pontóns aquí en Corcubión, empezaron a vir barcos de todo o mundo e convertiuse Corcubión no centro neurálxico de toda Galicia, gracias a un Fisterrán que pensou que iso era bo, empezou ca señalización marítima, co carromeiro, co Topino, co Galicia do Pino, con todo o seu propio peto, fixo o castillo comprou o castillo de San Carlos e donou a cofradía de Fisterra para que non lle levaran os franquistas, o castillo da Meixenda. Foi unha figura importantísima, era Fisterra. Tanto dicía Rafael, nós temos dous corcubioneses, é verdade, na historia de Fisterra, como Paco e como Benito. Corcubión, Plácido Castro ten algo máis, como o fotógrafo Romero. Fui Manuel Romero, que fui alcalde e fui un dos grandes fotógrafos de Galicia, un dos grandes fotógrafos, pero se fui procuro, nós damos pero recibimos, entón eu creo que eso, a vida é así, non? A vida é, de alguma maneira, Manuel Romero Castro, unha figura moi importante tamén. Entón, por eso, eu, neste libro, que quero un pouquinho deixar testimonio disso. E agora, queria aproveitar que teño aquí a Rafael, para neses anos que nós o tempo que non perdona, fíxate, Rafael, que fotos, esta foto con Ramón Camaño, esta foto é do ano 93, aquí, unha homenaxe que fixemos a Camaño, está teu fillo de noviño de todo, está Manolí, claro, vos aí desde o público non vides ver porque vos queda longe e tal, pero claro, Camaño está tamén nas almas da Fisterranía, porque Camaño é outra alma da Fisterranía, non? Igual que Manuel Ferrol ou igual que Vidal, non? Un fotógrafo de Laxe. Nós temos moitas grandes almas da Fisterranía. Este tamén che vai ter ilusión, que se foi un dos requitais que fixemos aquí na Capela do Pilar. A Capela do Pilar era a casa do batallón literario, non? Nido Villar, Esteban Creus, claro, Marco Remedio, que esta é a presentación do encontro de escritores da Costa da Morte do ano 98 con Rafael, eu tamén moi noviño aí. Era cando se tuve en cara. Pero iso foi despois. Isto foi o primeiro encontro, sí, presentámonos no encontro, presentámonos no encontro, que estas eran as mesas de traballo, que fixéramos no colexo aí abaixo, eran as mesas de traballo, viñeron Manuel María, viñeran Bernardino Graña, Yolanda Castaño, a xente máis destacada. Esa foi cando inauguramos o monumento de Pepe Miñóns, que se inaugurou aquí, aí diante na casa de Miñóns, aquí recitando con Abel, con Manolín, todos estes. Esta foi na viaxe a Cuba, a delegación, está o Xía cantante, o Cadaval, e Rafael era presidente da FEGAM, xa dimos o compromiso que tiña da cultura, o que creía, e por eso eu sempre estarei agradecido no plano personal, porque sempre apostou por todos nós, pola cultura. Eu falo sempre de Rafael con moito cariño, porque claro, ao final, hoxe hai medios para, pero daquela ele era dos poucos que apostaba por iso, non? E fixemos, bueno, o batallón literario fixo tamén un traballo creo que importante, non? De feito, é moi valorado na literatura galega, nos manuais de galego citan o batallón como digamos, un movimento que hoxe, por desgracia, é máis difícil, non? Porque hoxe a xente está máis en internet, nas redes, o que está na rede, pois
sale como peixe. Entón é mellor estar fora da rede que estar dentro da rede. E nós, daquela, facíamos actos nos bares, nos pubs, nos palcos das festas, na Castro do Visillón, nas carrilanas de Esteiro, íbamos a todos os lados. E claro, subíamos ao palco. E a xente dice, pero que fan estes rapaces aí? Pero logramos desmitificar o feito creativo, que a xente se fora partícipe deso, que todo o mundo ten talento, todo o mundo ten capacidade de facer cousas. Non é unha cousa de 4 libros. Escribir un libro, calquera persona que teña sensibilidade ou que teña un pouquinho de ganas, pode escribir un libro ou tocar unha canción. Eu creo que o ser humano ten esas capacidades. Entón, eu creo que o batallón nese aspecto foi tamén importante. Creo que deixou un pouso aí que perdura. Foron poucos anos, pero é curioso que ainda se fala do batallón literario. Nós fixéramos unha iniciativa, tomáramos unha especie de acordo, ainda non había lei de memoria histórica, fixáramos, e nós mandamos unha carta a todos os concellos da Costa da Morte pedindo que se retirara toda a simbología franquista que había dar, e contestaron os ayuntamentos, uns que xa estaban levando a cabo, outros que non había tal, que non... E iso foi unha iniciativa que levantaron moita expectación, pero quen son estes para facer isto? Pero hasta o punto de que tiñamos en consideración, non? Vían que o papel dos escritores tiña medio, non? Dabanlle valor. Eu creo que iso é un pouco tamén o que paga a pena, non? E nada, se tedes algunha pregunta, eu encantado de darvos unha resposta. Xa vos digo, son 100 artigos de todo tipo, non son de unha lectura como unha novela que obriga a ler de seguido, non? Aquí, hoxe apetece ler a historia de Celia Rivas, hoxe apetece ler o foro o promontorio negro, o Camiño das Estrelas, as peregrinacións, as cousas de hoxe. Entón, é para ler aos poucos, non? Non teño un descansinho de 5 minutos, vou ler un capítulo de a ver que nos di este hombre aí. Así que nada, moitas gracias ao Concello de Corcubión, ao concelleiro, ao señor alcalde, a súa presencia, moitas gracias a todos e a todas.